Cantejondo, un monólogo. Poñerme uns tacóns, unhas plataformas moi altas, espirme e ir camiñando desnuda cun letreiro que poña gracias a la vida que me ha dado tanto. Un xogo e música tecno. Para reflexionar sobre a violencia dende a infancia. Bueno, mi primo fue el primer villano de esta historia. Me pegaba, me insultaba, me decía que mi padre se había muerto ahogado en el mar, me robaba el dinero, ahora es policía. Incluso una vez con uno de sus hermanos me encerraron en una habitación y me esposaron a una mesa y me dejaron allí una hora susurrándome cosas horribles que me iban a hacer. Bueno, la típica violencia normal de colegas, de pequeños. Todos son elementos da acción artística o que segue da artista cambadesa Cristina Bravo. Esta mañá representouse no Instituto Ramón Cabanillas no marco da campaña Mulleres en Acción, Violencia Cero da Deputación de Pontevedra. Mulleres violentadas, mulleres violadas, mulleres maltratadas, mulleres asasinadas polo simple feito de ser mulleres. Nós queremos loitar contra eso. Queremos construir unha sociedade donde as nenas e os nenos, as rapazas e os rapaces, os homes e as mulleres, vivamos en espacios de igualdade. O programa naceu para visibilizar a situación real da igualdade entre homes e mulleres. Antes da performance, Carmela Silva trasladou datos reais aos alumnos e alumnas do centro. Que somos as números 1, o 60% de que fan carreiras ligadas ao mundo empresarial, pero logo non diriximos as empresas. Somos máis do 70% das persoas que traballan na sanidade. Coñeceis a moitas directoras do hospital? Eu non. A presidenta provincial tamén recordou as vítimas que a violencia machista deixou no que levamos de 2019. A día de hoxe, 9 mulleres foron asasinadas fronte ás 4 do ano pasado por estas datas. Rosa, 69 anos, asasinada a golpes polo seu marido en 2 hermanas. Kelly, 17 anos, decapitada en Reus. Rosa María, 60 anos, asasinada a golpes pola súa parella en Tenerife. Outra muller